En 2 ou 3 semanas está previsto que as máquinas comecen a traballar na vía verde do Salnés. As primeiras intervencións consistirán no rozado e limpeza da maleza para marcar o camiño. Dun soño, mas que unha obra un soño longamente perseguido, non? Porque todas as obras están ben, pero se ademais somos pioneros, están mellor, non? O feito de que vaya a ser a primeira vía verde de Galicia é un plus a unha obra que de feito permítenos a apertura a 2 povos do interior á ría e que vai ter unha incidencia real sobre a socioeconomía dos nosos povos, non? Serán 9 kilómetros para gozar da natureza e do patrimonio histórico, unindo os concellos de Vilagarcía, Caldas e Portas. O proxecto conta co respaldo da Deputación de Pontevedra, que achega 200.000 euros. Despois de varios cambios de postura, aínda está por concretar o da Xunta. Como lle sacamos os colores o mesmo día que estábamos asinando o convenio que a Deputación de Pontevedra, deprisa e correndo, mandaron no último minuto un convenio no que, para sorpresa aos 3 alcaldes, a cuantía que habían comprometido misteriosamente se reduxo. Nós, como Concello, non lle vamos a permitir que non cumpran a súa palabra porque non están perxudicando a 3 alcaldes, están perxudicando veciños da zona. Os cambios introducidos polo Goberno autonómico no convenio fixeron que os concellos non o asinaran, por iso a día de hoxe non hai nada acordado. A Xunta nos pon, o último día, como dixen, un convenio, o día que estábamos asinando ca Diputación, o compromiso eran 200.000 euros. O que chega era 160 ou 170.000 euros. E non a parte que se había quedado con eles, que era o mobiliario e o arranxo da ponte. É dicir, non vamos a asinar, non podemos asinar unha cousa coa Xunta de Galicia que non se corresponde ao que se había falado. Hoxe os socialistas Alberto Varela e Juan Manuel Rei criticaron a postura da Xunta e as xestións dos responsables da Consellería do Medio Rural. Así as cousas, agradeceron a actitude do rexedor de Portas e o seu compromiso coa vía verde. O popular Víctor Estevez non asistiu á rolda de hoxe, porque, segundo explicaron Varela e Rei, o treito que transcorre polo seu concello non se ve afectado pola falta de axudas da Xunta de Galicia. Tampouco opta a reelección.